Balneario Dávila. Aquí podemos ver o Balneario Dávila, situado na rúa Laureano Salgado, 11 de Caldas de Reis. As primeiras construcións datan de 1780. A partir de aí, sofre diferentes remodelacións. Presenta un estilo ecléctico con dúas plantas na que destaca a decoración da fachada principal, presidida por unha réplica dunha ara romana. A orixinal está perdida, en cuxa inscripción unha persoa de nome Adalo ou Adaio fai un agradecemento a Edobio, deus regional que quentaba as augas. A iniciativa orixinal debémoslle a don Joaquín Dávila e Mariño, quen construíu a primeira casa de baños, a cal contaba con 3 piscinas termais. Posteriormente, realízase unha reforma na que se pechan as piscinas e se abren 6 salas individuais con bañeiras de mármore, 2 salas para tratamentos respiratorios e unha consulta médica. Tras o éxito das existentes, os propietarios deciden reformar o edificio principal e crear o hotel, inaugurado en 1923. En 1998 fíxose a última reforma, co derrumbamento total do hotel, mais conservando o valor histórico e ambiental do interior. A pesar das sucesivas reformas, hoxe aínda se conservan en perfecto estado os aparellos mercados en 1880 para realizar os diversos tratamentos termais. A súa importancia como casa de baños hai que engadirlle a inmellorable situación, a carón da fronte das Burgas.